Damos pasos deportes. O vindeiro domingo 23 de abril celébrase a primeira xornada da categoría infantil de atletismo escolar en pista nas instalacións da Fiaiteira en Ribeira. Esta xornada ben modificada da súa data do 22 ao 23 de abril. O vindeiro domingo 23 de abril celébrase a primeira xornada da categoría infantil do atletismo escolar en pista nas instalacións da Fiaiteira en Ribeira. Participan os nados do ano 2004 ao 2005 masculino e feminino. Esta será a primeira xornada da fase infantil, que logo se retomará o 6 de maio nas pistas da pobra en Cabío. Para o campeonato provincial nas categorías Benxamín, Alevín e Infantil, tanto masculino como feminino, clasificanse os 16 mellores marcas da totalidade de todas as probas realizadas nas fases previas. A terceira xornada en categoría Benxamín e Alevín disputarase nas pistas de A Pobra o 29 de abril.